tuvemos a iniciativa, tanto eu como aquí os meus compañeiros, pois de facer esta festa da caza do rural galego, porque vemos que é unha cousa esencial tanto para os cazadores como para o rural. Esperemos que o día se preste para que asista moita xente. Son o tesorero da Asociación de Cazadores de Caldas de Reis, entón, pois, o que falábamos, en principio, foi colaborar e pasalo ben ese día, e que nos sala todo ben a máis. Vamos a montar unha pequena mostra de cans de caza. Todos sabemos que os cans son un complemento imprescindible para a actividade cinexética. Vale? Logo tamén teremos unha exposición de aves de cetrería. A cetrería é patrimonio da humanidade, declarado pola UNESCO, aí podrá a xente achegarse e ver eses animales e, sobre todo, contemplar a súa majestuosidade. Vale? Tamén teremos un taller de pesca. Os amigos do stand de Trueiro montarán un taller de pesca para nenos, onde podrán fabricar as súas propias moscas. E despois tentaremos que os propios nenos, pois, nun clini de pesca e no propio río, pois as proben para que lles sirva un pouco de iniciación á actividade da pesca, que, dito sea de paso, tampouco vai sobrada de relevo xeracional como a caza. Por facer unha exaltación máis directa do rural, teremos un pregoeiro de excepción, que é Michel Colla, conocido tanto divulgador como cazador, como experto en caza maior e municións. Faremos tamén unha ofrenda ao San Huberto, un santo que é propiedade de un particular de aquí de Valga, dun empresario máis da sociedade de caza, e faremos un traslado cabalar desde a iglesia hasta aquí ao campo da festa, onde haberá a ofrenda ao santo sobre unha e cuarto, máis ou menos. Entre medias tamén teremos unha degustación de carne de caza, ou teremos tamén un servicio de bar, que vai servir a carne de caza durante todo o día. Fixemos tamén, porque creemos que a caza está tamén, non só temos que pedir, a veces temos que dar, e debían nacidos e ser agradecidos. Instauramos uns premios aos que chamamos Xuntos pola Caza, onde vamos a reconocer, digamos, nesta primeira edición, aquelas personas que creemos que o merecen. Agradecervos que decidírades que o noso Concello fora a sede para organizar esta festa. Eu creo que non teño dúda ninguna de que vai a ser un éxito rotundo. Creo que se dixo perfectamente en que consistía esta festa. Hoxe estamos vivindo momentos de preocupación e momentos de que todas estas cousas parece que é unha desprotección, cando é todo o contrario, non? Cando debemos de proteger todas estas actividades, porque creo que son moi importantes. Son moitas actividades que se van a desenvolver, non só consiste en vir e tomar a carne, senón que hai moitas actividades durante todo o día. E, polo tanto, dende aquí, invitar a todas aquelas persoas que non se anotaron e que o poden facer, creo que aínda agora que están en tempo, para reservar e que se poida ser un día de felicidade, como non teño dúda de que vai ser, non? Ben decía de que, efectivamente, o noso Concello é un Concello eminentemente rural e sabemos de que non hai dúda ninguna de que se podía vivir do campo, que se podía vivir profesionalmente do campo. Cada vez temos máis problemas á hora de sinistrabilidade nas carreteras por estas especies que cruzan habitualmente. Por lo tanto, un control creo que é importantísimo que haxa, e os controles, pois, que mellor que os cazadores. E facelo como están facendo, con orde, con discreción e cos correspondentes permisos, como ten que ser. Pola miña parte nada máis, unha vez máis agradecervos a decisión de que se Valga o lugar da organización desta caza e desta festa da caza, e que todo resulte como vos pensades que vai a ser, que sin duda vai a ser así como pensades que vai a ser positiva. Moitas gracias.